Desde o primeiro momento, o Partido Socialista, este grupo do Partido Socialista na Deputación, tuvo como finalidade darlle unha autonomía financiera aos alcaldes e aos concellos da provincia. A través de distintas negociacións, a través da aprobación do plan do presuposto do ano 2024 e as distintas modificacións posteriores, conseguimos que os concellos, por fin, despois de décadas, tuveran unha autonomía financiera e onde os alcaldes se poden planificar a medio e longo plazo nas súas obras e na súa financiación dos concellos. Neste caso estamos na Gudiña, estamos co seu alcalde Néstor, onde heredou unha carencia financiera totalmente, un despropósito financiero do anterior alcalde, e onde tuvo que, con esa axuda da Diputación a través do plan Cooperou, financiar parte, cancelar parte desa deuda, alrededor de 100.000 euros, e ao mesmo tempo dedicar diversas obras, diversa cuantía a financiar diversas obras que consideraba oportunas para o seu concello. Por fin, se pode planificar un alcalde a medio e longo plazo na súa estrutura, tanto política, orgánica e, sobre todo, financiera nos seus proxectos para levar a cabo. Nesta anualidade, a Gudiña lle corresponden 190.000 euros que consideramos que nas futuras negociacións, a través do próximo orzamento e da próxima modificacións, se irá incrementando esta cuantía a Gudiña e aos diversos concellos que conforman a provincia.